Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o xornal escolar. E comezamos o terceiro trimestre do curso lembrando as últimas semanas do segundo. Unha das citas máis importantes foi o Festival Ourencanto, que encheu o auditorio de música. Cantar é bo para a saúde, e non só como forma de expresión, senón tamén porque nos axuda a liberar endorfinas desas que nos fan sentir tan ben. Isto sábeno os centos de escolares que hai uns días participaron no Festival Ourencanto, que este ano acadou a súa 7ª edición enchendo de música e ledicia o Conservatorio e o Auditorio de Ourense. Dirixidos un ano máis por Josu Elverdin, este encontro de coros infantís e xuvenís traballa para que as novas xeracións non perdan o hábito de cantar. Así, durante 3 días, o certame consolidouse un ano máis como un referente no panorama coral gracias ao seu valor educativo, integrador e artístico. O proxecto destaca pola coidada selección do repertorio, que combina tradición e innovación, e pola dirección de Josu Elverdin, cuxo talento eleva o nivel de Ourencanto. Coa demanda en constante crecemento, Ourencanto non só fomenta o canto coral, senón que promove valores como o compañeirismo, a solidariedade e a unión, converténdose nunha experiencia única e enriquecedora para todos os participantes. Esta iniciativa, pioneira en Galicia, busca fomentar e difundir o canto coral entre nenos e mozos de Ourense e a súa provincia. Dende a súa primeira edición en febreiro de 2017, superou todas as expectativas en canto a participación, repercusión e resultados, converténdose nunha referencia nacional e internacional. Como é costume, o encontro finalizou cun gran e emotivo concerto no Auditorio Municipal de Ourense, onde se presentou o traballo realizado ata ese día. O nivel foi, de novo, altamente profesional, grazas ao esforzo e a dedicación de todos os implicados.
O Colexio do Couto participou no programa Falamos Máis para promover o uso do galego entre o seu alumnado. Aquí nos envían un resumo de todas as actividades que fixeron dentro deste proxecto. Teixugo. A semana pasada xogamos con unhas nenas de infantil aos xogos que fixemos en educación física. Esta semana xogamos con niños de terceiro e cuarto. Porque todos queren xogar con nosos xogos porque somos mellores. ¡Falamos máis! Millo verde, miudiño, a sombra do millo verde, namorei un rapaciño, a sombra do... Tes que elegir o vosso personaxe e tes que adivinar o personaxe de ela. Raposo. Mariquita. Que tal vos foi este experimento? Cal vos gustou máis, o de hoxe ou o de outro mércores? O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Baixar os ollos en terra, todo o mundo fica mirado. Cal é o vosso animal preferido? A ver. O cual? O gato? O coello? O gatiño? E o teu? O cual? O koala? É que o burrinho vai a sua ei, Maravilla, forte aplauso! Porque na vida de ferro vai andando chucu, vai andando chucu, vai andando chucu. Nunca se arranca, arrancar. Ahora sí, 2, 3. Ay, qué lindo.
Imos facer unha pequeniña pausa e logo voltamos con máis xornal escolar.